Ilusión, ganas e entusiasmo é o que representa, segundo o cabeza de cartel do BNG pola provincia de Pontevedra, Luís Bará, a candidatura de Ana Pontón á Xunta de Galicia. Imos pontonizar Galiza, imos tender pontes, imos unir o país, mobilizalo e dinamizalo arredor do liderado integrador e amable de Ana Pontón, que o mellor que lle pode pasar a Galiza neste momento. A presidencia de Ana Pontón é o mellor que lle pode pasar a Galiza neste momento. Dende a capital pontevedresa, Bará aproveitou as últimas horas de campaña para facer un chamamento á mobilización e a concentrar o voto do cambio na papeleta do BNG. Toda Galiza ten cabida na papeleta do BNG, toda a xente que lle quere a este país, que quere o mellor para Galiza, independentemente do que votase noutras eleccións, que o BNG está preparado para gobernar o país, que temos equipo, que temos programa e proxecto e que temos a mellor líder, a líder que necesita Galiza neste tempo histórico, Ana Pontón. O candidato pola provincia de Pontevedra destacou as boas sensacións que deixan os nacionalistas a campaña que remata hoxe. Un tempo no que teñen detectado, dixo Bará, unha ansia imparable de cambio. Estamos nestes momentos nunha encrucillada da historia onde temos que tomar unha grande decisión que non é só escoller o próximo goberno da Xunta, senón decidir que país queremos para a próxima década. E nos vemos que hai unha ansia imparable de cambio que se vive na rúa, unha ilusión porque haxa un goberno diferente, un tempo novo en Galiza. Mellorar a vida da xente con servizos públicos de calidade e poñer o país a producir serán, segundo Luís Bará, os eixos do goberno do BNG se conseguen facerse coa presidencia da Xunta despois do 18 de febreiro.